O Xacobeo Bluesense saltou a cancha do multiusos coa ilusión de acabar coa racha de derrotas das últimas xornadas. Os xogadores derono todo ante o Power Electronics, pero o equipo valenciano fixo valer a súa superioridade. Ha sido un querer y no poder. Hemos tratado de pillarles de diferentes formas y por diferentes caminos y no ha sido posible. Y al final pues creo que son justos vencedores porque bueno, pues han sido mejor equipo y han estado más acertados. Hemos hoy jugado con una calidad contra un equipo con mucha gana, mucho corazón. Estas foron as claves do partido. Antes do partido, a cousa non pintaba nada ben para o Xacobeo Bluesense. Chegaba o multiusos do SAR, o Power Electronics Valencia, terceiro clasificado da ACB e un dos equipos que mellor baloncesto practica da categoría. Evidentemente, ¿no? O partido colleu en horas baixas físicamente os de Curro Segura. Nin Bulfoni nin Mark Jackson puideron adestrar con normalidade na última semana por distintos problemas físicos. O arxentino aínda xogou 6 minutos, pero o americano non se recuperou a tempo. Un luxo que o Obradoiro non se pode permitir. Pienso general que somos mejor equipo, sobre todo cuando ellos juegan sin Mark Jackson y Drago Pasalic. Evidentemente, ¿no? Na rolda de prensa, Segura dixo que xogaron sen americanos, pero o único que estaba lesionado era Jackson. Ray Terry saltou a cancha, pero estivo con 8 puntos moi por debaixo do que se espera del. Sí, evidentemente. Rafa Martínez, o aleiro do Valencia, encestou 7 triples. Os xogadores do Obradoiro deixaron que se movera con demasiada soltura polas esquinas, pero non foi o único, xa que no partido houbo máis lanzamentos dende a liña de 3 que dende de 2 puntos. Evidentemente, ¿no? O base titular do Obradoiro non ten substituto e onte quedou ben claro. Maxi Stanik xogou máis de 30 minutos e Alfonso Sánchez foi o encargado de darlle o cambio. Segura xa non confía en Aguilar, que onte viu todo o partido dende o banco. Evidentemente, ¿no? A calidade do rival puido coa entrega do Obradoiro e nin sequera os 23 puntos de Basileiadis serviron para cambiar as cousas. O Valencia non lle tremeron as pernas sequera nos últimos minutos, cando o Xacobeo Bluesense se puxo a 5 puntos no marcador.